Se eu tivese que contar unha historia, non escribiría nun libro, non. A miña historia é moi especial. E creo que sería moito máis fermosa se, en vez de páxinas, tivese forma de matriosca. Si, desa bonequiña rusa que ten outra dentro, e outra, e outra. Porque eu creo que dentro de nós viven todas as persoas que fixeron que hoxe esteamos aquí, vivindo este momento, en Soutomaior. Homes e mulleres que hai moitos anos decidiron que o noso idioma non era máis que ningún, pero tampouco menos. Que creron neste país, neste concello, na xente traballadora e loitaron pola nosa lingua e polos nosos dereitos. Porque é aquí onde nos atopamos todos, no orgullo de ser do BNG, de saber que nos moven valores limpos e honestos. Cada quen puxo o seu grande area e así fomos construindo un Soutomaior mellor, un Soutomaior moderno, con ganas, dinámico, que coida da natureza. Un Soutomaior para min, para nós e para todos os que están por vir. E sabedes unha cousa? A historia non remata aquí, porque dentro do meu corazón tamén está a xermolar unha matriosca. A do Soutomaior do futuro, o que seguimos construindo, man con man.